A Santa Compaña é unha das lendas máis antigas e estendidas de Galicia. Segundo a tradición popular, trátase dunha procesión de ánimas en pena que percorre os camiños, aldeas e vilas durante a noite. Aparecen despois da medianoite. As almas van vestidas con túnicas brancas e levan velas acesas. Non se lles ve o rostro e avanzan en silencio rezando responsos polos defuntos. Á fronte da procesión vai unha persoa viva. Esa persoa foi escollida pola compaña e está obrigada a guiala. Leva unha cruz ou un caldeiro con auga bendita. Se non consegue pasar o seu lugar a outra persoa, irá enfraquecendo pouco a pouco ata morrer. Dise que a Santa Compaña anuncia a morte. Se se detén diante dunha casa, significa que alguén desa familia falecerá pronto. Quen a ve debe protexerse. Segundo a tradición, hai que debuxar un círculo no chan e meterse dentro ou deitarse boca abaixo ata que pase. Tamén se pode levar unha cruz ou rezar para afastala. Moita xente afirma que se sente antes de vela. Un frío repentino, cheiro a cera, silencio absoluto ou, en canto pasa, non deixa pegadas.